Ola, bo día, benvidas e benvidos a esta visita en liña á Cidade da Cultura. Eu son Paula e vou vos presentar hoxe unha exposición que temos aquí, unha exposición temporal, que se titula Os brancos segredos do seu ventre. Bueno, ao final da visita, se seguides aí, pois contareivos a razón deste título, deste nome da exposición. É unha exposición que recolle obras da Fundación RAC, de Rosón Arte Contemporáneo, unha fundación de Pontevedra que foi fundada no ano 2007 por Carlos Rosón e que se trata das coleccións privadas máis importantes de arte contemporánea que hai no Estado español. Tivemos a sorte de que nos prestaran parte desa colección e baixo a ollada da comisaria Bea Espejo, pois temos unha mostra que é moi sensorial, que vai camiñando polas diferentes cores, fai un percorrido cromático para mostrar esta exposición que vai estar aquí ata o 5 de setembro. Entón vou ir falando da exposición, pero non vou falar de todas as pezas. A verdade é que vou elexir unha peza de cada unha das cores e esa peza vai nos remitir a outros períodos históricos, a outras obras de arte, que seguramente moitas delas vos resulten coñecidas. Entón é tamén un percorrido bastante personal meu de camiñar pola historia da arte, non só contemporánea, senón pola arte do barroco e de outras épocas a través desta colección RAC. Entón vamos un pouco centrarnos, como digo, nese percorrido cromático. As cores están por todas partes, a cor forma parte da nosa vida, estamos rodeados de cores, e todas as cores teñen un significado, nos remiten algunha sensación, algún estado de ánimo, teñen significados moitas veces relacionados coa cultura ou coa historia de cada país, de cada lugar. E se hai unhos artistas ao longo da historia que van destacar polo uso da cor dun xeito especial, eses van ser os impresionistas. A partir do ano 1850, este grupo de artistas van empezar a representar paisaxes, obxetos, bodegóns, con cores que non se corresponden coa realidade. E isto vai ser bastante transgresor para o momento. De feito, é curioso porque van ser dos primeiros artistas que saen a pintar ao aire libre, a plein air, como se soe decir. Isto vai ser debido a algo tan sinxelo como a idea de meter a pintura en tubos que lles permiten transportala e con facilidade poder sair aí ao aire libre e captar, o que querían captar non eran esas cores reais, senón esa luz, esa impresión, ese momento efímero, fugaz. Por iso é unha pintura que dá a impresión que está moi apresurada, con esas manchas pequenas, miúdas, e aí vemos un pouco esa obra de Monet. Entón, eles van ser eses primeiros artistas en representar, como digo, as paisaxes de cores que non se corresponden coa realidade. Andando un pouco máis o tempo, xa a principios do século XX, vai haber un grupo de artistas que van ir un pouquiño máis alá. Se son os fauvistas. Os fauvistas, a palabra fauve quere decir fera salvaxe, foron denominados ou nomeados desta maneira polo establishment. Eles o que facían era unha auténtica explosión no lenzo. Utilizaban cores moi vivas, contrastes de cores cálidas con cores frías, como por exemplo Matisse en moitas das súas obras, que non agradaron nada á sociedade da época. Esa obra que vedes aí, Muller con sombreiro, foi presentada no Salón do Outono en París e foi moi criticada por esas cores que non se correspondían coa realidade. Estaba a retratar a súa muller que, seguramente non se sentiu nada representada nese retrato, e seguramente lle parecía máis ben un mercadillo da feira con todas esas cores. Estaban un pouco transgredindo esa maneira de utilizar a cor na arte. A partir de aquí, o tratamento da cor vai ser sempre moi importante para os artistas, vai ter un significado, e despois desta introdución o que vou facer vai ser xa comezar cor a cor e presentar, como digo, unha obra de cada unha das cores que temos aquí, que son 7, unha obra da colección RAC, e desas obras nos imos ir a outras obras da historia da arte que nos van ir levando, que nos van facer voar por diferentes períodos históricos. Entón vamos a empezar co branco. O branco é a suma de todas as cores na teoría óptica e é unha cor que se relaciona co nacemento, coa pureza. Por exemplo, no catolicismo, os cativos bautízanse vestidos de cor branco. Na primeira comunión as nenas tamén visten de branco, a boda. Ten un pouco que ver con esa pureza. É a cor que máis utilizan os pintores. Os tubos máis grandes que teñen a maioría dos pintores son os de cor branca, é unha cor imprescindible en calquer paleta.
antigamente o pigmento que se utilizaba, que era o branco de plomo, era moi tóxico. Eso facía que, sobre todo as mulleres que traballaban nesas fábricas onde se producían eses pigmentos, pois acababan enfermas prematuramente. Até o ano 1930, máis ou menos, pois que se introducen outros tipos de pigmentos que son inocuos, como o branco de titanio. Vale, aí estamos vendo, estades vendo obras nas que predomina a cor branca, non só temos obras brancas, pero na que esta cor é a principal. E a obra que vos vou presentar de cor branca que temos aquí na exposición é unha obra de Benjamín Torres. Esta obra que se chama Contenido Neto preséntanos os andéis, como se fosen os andéis dun supermercado, onde temos aí produtos de consumo, son vaciados en xeso, aí vemos cartóns de zumo, cartóns de leite, sacos de azucre, produtos de uso cotiá que todos identificamos. Entón, estános a falar como un andel de consumo masivo, estános a falar do marketing das nosas sociedades, porque aínda que non teñen a marca, aínda que non teñen a etiqueta, todos identificamos cada un deses produtos por ese traballo que ten feito o marketing na nosa sociedade, nesta sociedade de consumo. Estas obras vendíase, estas pezas vendíase de maneira independente na feira de Arco, podíase comprar un deses elementos, podíamos levar unha peza para casa. Isto tamén nos fala un pouco do comercio da arte, como a veces non é tan costoso comprar unha peza. E isto remítenos, esta obra remítenos ao pop art, o arte popular. Pop art ven de popular, ese arte, ese movimento que nace nos anos 60, de xeito paralelo, nos Estados Unidos e en Inglaterra. E claro, aí o que tiñamos eran moitas máis cores, pero sí que nos falaba da sociedade de consumo. Un dos principais valedores, como sabedes, do pop art é Andy Warhol. Andy Warhol viña do mundo da comunicación e o que vai facer é elevar estas latas de sopa, que eran as que el tomaba de pequeno, que todo o mundo consumía ali nos Estados Unidos, as famosas latas de sopa Campbell, pois as vai a reproducir infinitas veces e as vai elevar a categoría de arte. Este movimento pop art é unha reacción ao expresionismo abstracto, que era o movimento que triunfaba antes do pop art, de artistas como Pollock, esa arte abstracta, e como reacción a ese tipo de arte que era máis sesudo, mellor máis conceptual, e non todo o mundo podía entender, pois un grupo de artistas van a traballar con eses elementos da vida cotiá, con esa arte, con eses elementos que todo o mundo pode identificar. O pop art non se queda só aí en presentar estes obxetos, elevalos a calidade de arte, sino tamén é unha crítica a esa sociedade de consumo, a esa sociedade de masas que nos anos 60 estaba aparecendo non só nos Estados Unidos. Entón, caracterizas un pouco por esa, ademais, a través da serigrafía van reproducir esa imaxe moitísimas veces, non só deses obxetos da vida cotiá, senón tamén de personaxes famosos, de celebrities, como, por exemplo, a famosa obra de Marilyn Monroe, no que vemos aí a súa imaxe repetidas veces. Esa fotografía que vedes aí non a fixo Andy Warhol, é unha fotografía que el colle dos xornais, despois da súa morte se publica esa fotografía, el lle dá esas cores vivas que nos remiten ás cores da publicidade, ás cores que se utilizaban no marketing, reproduce infinitas veces e tamén cuestiona un pouco ese tratamento da morte, como os medios de comunicación tratan a morte e esas persoas que se converten en moi populares e cuestiona un pouco ese tema. El vai ser un dos valedores, pero non vai ser o único, por suposto, do pop art. Vamos destacar tamén un artista que seguro que coñecedes, que se chamaba Lichtenstein. Lichtenstein vai levar os cómics, vai elevar os cómics tamén a categoría de arte, tamén un obxeto de uso cotiá, vai coller esas escenas dos cómics e as vai a ampliar para convertelas en obras de arte, incluso vai a representar eses puntos, esas técnicas que se utilizaban na impresión do cómic, vai nos ampliar esas tramas de puntos e nos as vai a presentar dun xeito evidente nesas obras que el crea. Hoxe, estas obras de Lichtenstein se converteron en GIFs, vemos como todo isto vai evolucionando e agora temos eses GIFs que seguro que enviades ou recibides en algún momento e que ven desta cultura popular dese pop art. Aquí rematamos un pouco co branco, con esa primeira cor, que era a suma de todas as cores na teoría óptica, e ímonos a outra cor que é o amarelo. O amarelo é a cor da luz,
é a cor que predomina nas flores, a maior cantidad de flores, hai unha cantidad enorme de flores que teñen esa cor amarela. Ainda que ten esa connotación positiva relacionada coa luz ou co sol, tamén se lle asocian algúns sentimentos negativos, como pode ser a envexa, por exemplo. A envexa, a miúdo, represéntase a través do amarelo. Así que é unha cor un pouco contradictoria. Tamén é a cor da advertencia, cando se nos quere advertir de algo, se nos colocan sinais de cor amarelo, tamén para marcar, para sinalar, porque é unha cor que en contraste se ve moi ben. Os pigmentos para elaborar o amarelo proviñan antigamente do azafrán, pero tamén había un amarelo que era o amarelo indio que se facía co urín das vacas, de vacas que viñan da India e que se alimentaban con follas de mango para que pudesen concentrar esa cor amarela. Despois eran unha especie de bolas sólidas que se convertían en pigmentos, por suposto, eso logo se prohibiu, pero había diferentes xeitos de conseguir ese amarelo. Aquí na exposición temos unha obra de Cintia Gutiérrez que leva a cor amarela, pero é un amarelo, non ese amarelo que estades vendo aquí de fondo, senón un amarelo como desteñido, un amarillento, que ten unha connotación así como un pouco máis de decadencia. Esta obra de Cintia Gutiérrez titúlase Gloria Olvidada. Como vedes, son dúas bandeiras, con esas tres barras, e teñen esa cor que nos dá esa idea da decadencia, como que son bandeiras dun país fantasmagórico, dun país olvidado. De feito, están colocadas aí nunha zona do museo casi confinadas, con unha zona que non ten saídas, e nos remiten a un lugar que non sabemos se existe, pero seguramente moi decadente, ou se cadra esa é a sociedade actual na que vivimos. Esas son as bandeiras que nos representan agora. Un pouco esa idea que nos transmite Cintia Gutiérrez, esa idea da patria, e o tema de utilizar as bandeiras na historia da arte é un lugar común, non foi a primeira que o fixo. Vou presentar algunhas obras nas que a bandeira é o leitmotiv. Moi coñecida a obra de Jasper Johns, un artista tamén do pop art americano. Vemos que el representa a bandeira norteamericana, a bandeira dos Estados Unidos. Podemos ver así, decimos, mira a bandeira, pero se nos achegamos resulta que ten grumos, ten imperfeccións. Entón, ao final, nos fai reflexionar sobre esa bandeira, unha representación da bandeira, tamén de que esa imperfección ao final, de que esa bandeira flamante ao final non é tan perfecta. De feito, vemos aí como a través da técnica do encausto, que emprega cera con pigmentos, nos vai creando esas texturas, eses grumos. Entón, estamos a falar outra vez de pop art, pero tamén cuestionando esa idea de patria. Porque, ademais, a bandeira, se o pensamos ben, non é máis que un trozo de tea o que lle poñemos diferentes cores e que se lle asigna unha serie de significados, pero realmente non deixa de ser eso. Hai outro artista que tamén vai traballar coa idea da bandeira, tamén coa bandeira norteamericana, sobre todo coas cores da bandeira. Ese era Félix González Torres, que é un artista cubano, que vai a introducir no museo estes montículos de caramelos con envoltorios das cores da bandeira de Estados Unidos. Aí os estades vendo. Entón, esta é que se chama estética relacional, arte interactiva. Entón, cada un dos visitantes que entra aí, colle un caramelo e esa obra vaise desintegrando, vaise transformando. O visitante colle ese caramelo, come ese caramelo, ten un subidón de azúcar, pero logo eso baixa e a obra vaise transformando. Entón tamén un pouco cuestiona esa idea da patria, e tamén ao mesmo tempo é unha metáfora da vida, como a vida é cambiante, esa obra vai cambiando, vai fluindo a medida que vai recibindo visitantes, e os traballadores do museo van repoñendo ese montículo de caramelos e a obra vaise mantendo. Hai varias reproduccións desa obra en diferentes museos do mundo, e Félix González Torres, que traballa tamén con esa idea da patria nesa obra que se titula USA Today. Isto xa agora vou falar de algo que non é arte plástica, vou falar un pouco de música tamén, porque na portada dun single dos Sex Pistols tamén aparece unha bandeira, a Jack Union, a bandeira do Reino Unido, vedela aí que aparece estragada, como un collage, era do tema Anarchy in the UK. Entón, está cuestionando tamén esa idea da patria, esa idea do Reino Unido,
bueno, este sería un pouco o nacemento do movemento punk, non? No ano 1970, 75 nace este movemento, é un movemento de protesta, non? Un momento no que hai moitísimo desemprego, moitísimo descontento da xente nova, e vai ser un movemento en contra da orden establecida, en contra das modas, en contra dese goberno. E iso se transmite a través desa portada, dese single. E, bueno, vou vos deixar un vídeo dese tema, que seguro que xa tedes visto un cachiño do vídeo, para que vexamos un pouco o que está acontecendo aí no Reino Unido do ano 1975. Bueno, pois sabedes, este tema, como os podedes imaginar, levantou bochas na sociedade inglesa do momento, e eles marcaron un antes e un despois na historia da música, tamén na historia da estética, non? Porque é curioso, porque eles estaban en contra das modas, pero ao final moitos dos elementos, dos atributos que eles levaban se convertiron en modas, non? Forman parte da nosa sociedade, na que moitas veces desvirtuado, non? Por exemplo, o tema das crestas, os cinturóns de chatolas, todos estes elementos forman parte da nosa sociedade e foron introducidos por eles aí nos anos 70. Bueno, xa para finalizar con esta cor, co amarelo, quería destacar un artista que vai a destacar polo uso do amarelo, vale? Este é Van Gogh, como xa sabedes, Van Gogh vai utilizar moitísimo o amarelo nas súas obras. Hai varias teorías sobre por que utiliza tanto esa cor. Hai unha teoría que di que el se medicaba, tomaba un medicamento composto por digitalina, que é unha sustancia que se extrae da digitalis púrpura, dos estalotes que temos aquí un montón. Entón, esa sustancia facíalle ver todo a través dun filtro amarelo. Entón, parece ser que el vía o mundo así e por eso representaba. Bueno, esa é unha teoría, non sabemos se iso é certo, pero sí que é verdade que vai conseguir como ninguén Van Gogh transmitir as súas emocións, os seus estados de ánimo a través da súa pintura. Vai non facer dun xeito excepcional que non foi entendido no seu momento, pero que ao longo da historia se converte nun maestro da arte, un maestro que vai facer isto como ninguén. Víamos antes tamén eses impresionistas e agora vemos a Van Gogh. Tamén seguramente esa cor amarela formase parte da paisaxe que o rodeaba cando se traslada a Arles, onde vai pintar a maior parte dos seus cadros. Aí había unha luz, esa luz da Provenza, que seguramente inundaba todo e que el se sinte tamén influenciado por esa cor amarela. E con el pasamos xa á cor vermella, outra das cores que temos aquí representadas nesta colección, os brancos segredos do seu ventre, que é a cor vermella. A cor vermella é a cor das paixóns, é a cor tanto do amor como da raiva, do enfado. Está normalmente esta cor asociada a dous elementos, un é a sangue e outro é o lume. Entón, todas as cousas que se asocian a eses dous elementos nos van a remitir a esa cor vermella, a esas paixóns. Entón, cando nos ruborizamos, nos sube a sangue, nos ponemos vermellos, cando nos enamoramos tamén, entón vai ter un pouco esa relación. A cor vermella vai ser unha das primeiras que se utiliza na historia da arte, na pintura rupestre, nas pinturas prehistóricas, que se utilizaba terra vermella para pintar, e vai ser tamén unha cor moi recurrente na historia da arte. Dice que, se preguntas a alguén que diga unha cor espontáneamente, pois que vai dicir o vermello. Dice tamén que a cor que primeiro ven os bebés, os cativos, cando nacen, é o vermello.
bueno, pois ten, como digo, todas estas connotacións. E temos unha obra aquí no museo que vou destacar desa cor, que é unha obra de Ángela de la Cruz, unha artista galega, podemos decir de maior proxección internacional. Ángela de la Cruz vive en Londres e foi nominada hai pouco aos premios Turner. Quedou finalista deses premios entregados pola Tate Modern en Londres. Ela presenta esta obra, como vedes, é un monocromo de cor vermello, pero hai un racho na parte de abaixo, está roto o cadro, o que fai é romper o bastidor. Dende os anos 90, cando racha o primeiro bastidor, o primeiro cadro, pois ve como toma casi unha forma antropomórfica, como se vai transformando esa materia, e empeza a investigar sobre este tema. Para ela, hai algo de beleza nesa ruína, non destroza o cadro, sino que crea algo novo, e tamén transgrede un pouco esa liña entre a pintura e a escultura, porque o que vemos aí son 3 dimensións, pasa desa pintura, desa obra de 2 dimensións ás 3 dimensións, e vai investigar moito sobre a materia e sobre ese feito de rasgar, de rachar e de transformar esa obra artística. Bueno, isto de rachar o cadro, isto de rachar o lenzo, iso facía o artista Lucio Fontana, alá polos anos 50, vai ser un dos primeiros en romper, dicindo, pois el tamén decía que non estaba a destrozar a obra, sino que estaba creando algo diferente. Aí vemos casi connotacións cirúrxicas a través deses cortes moi limpos, eses cortes verticais, que casi intuimos o que está detrás. El estaba falando dese xeito de facer arte, vai transgredir e vai abrir novas portas a outros xeitos de arte. A partir daqui vai aparecer o happening, van aparecer as performances, xa non só temos pintura e escultura, sino que teremos moitos outros modos de facer arte. Nace con el a arte conceptual, porque o concepto importante desa obra vai ser a idea, o que hai detrás, non tanto a execución, senón esa idea. El concepto es el concepto. Bueno, pois aí tiñamos a Manquiña dicíndonos esa frase mítica de Herba, que seguro que todos recordades. Pois o concepto, el vai ser o creador desa arte conceptual, desa arte espacial, transgredindo estas fronteiras. Como digo, e se hai un artista que vai utilizar o vermello xa nas súas performances, o sangue, que nos vai conmover, estou segura, esa é Ana Mendieta. Vou vos deixar unha videocreación que fai ela no ano 1974 e que logo comentaremos. Ana Mendieta utiliza nesa performance que acabades de ver sangue animal mesturada con pigmentos e fai ese xesto que denuncia o maltrato, denuncia o sufrimento da muller, como estades vendo, crea unha especie, fai como unha especie de cruz, utilizando ese corpo, leva a cabo o body art nesa obra tan impactante. É curioso porque esta artista que denunciou moito o maltrato ás mulleres, denunciou moito esa posición que ocupamos as mulleres no mundo, ese patriarcado, pois morreu nunhas circunstancias un tanto estranas, contaba só con 35 anos, e un día precipitouse pola fiestra da ventana do seu piso de Nova York, no que vivía coa súa parella, co seu marido. Nunca se chegaron a desvelar de todas as circunstancias desa morte, sabese que ela tiña rasguños na cara, estaba esa noite coa súa parella, pero el foi posto en liberdade
despois dunha investigación, pero aínda a día de hoxe hai moitas mulleres que denuncian que se faga xustiza con Ana Mendieta, porque parece unha especie de profecía que ela, que tiña utilizado tanto esa temática, denunciada tanto isto na súa obra, pois remate nestas estranas circunstancias que foi unha perda absoluta no mundo da arte. Bueno, despois deste vermello intenso, deste vermello das paixóns, pasamos agora á cor azul. A cor azul é un pouco o contrario do vermello, considérase como a cor correcta, unha cor a que non se lle asocian moitos significados negativos, de feito é a cor preferida da maioría da xente, é a cor que ten máis adeptos, segundo as enquisas. Hai máis de 112 tonalidades de azul, o azul tamén cambia moito segundo o tono. Moi utilizado tamén na historia da arte, un dos pigmentos máis costosos dos que nos traen a cor azul é o lapislázuli, que se traía de Afganistán, se utilizaba nas miniaturas dos códices medievais, era unha cor moi preciada. Se hai un artista que destaca pola cor azul, ese vai ser Yves Klein, que crea o seu propio azul. El vai traballar como un químico para patentar a súa marca, o International Klein Blue, que o vedes aí, crea como ese azul ultramar. Aí vemos tamén este arte conceptual, para él isto un pouco era como esa idea de meternos aí dentro do cadro, sumerxirnos nese azul que conecta de alguna maneira o ceo co océano. E el traballou moitísimo con esta cor e creaba auténticas performances dentro do seu piso, do seu estudio de París, convidaba a xente a tomar cócteles dese cor azul Klein, e tamén fixe un tipo de obra que se chamaba antropometrías, nas que modelos que convidaba aí embadurnaban desa cor azul e logo se impregnaban por lenzos, por papéis, para crear esas formas que vedes, moi curiosas, que nos recordan un pouco a arte prehistórica, a arte rupestre. Facía todo isto nos anos 50 en París, unha maua que foi un artista que morreu moi novo, tiña só 34 anos, nun ataque ao corazón, non podemos disfrutar de moita máis da súa obra. Vou destacar unha obra que temos aquí na exposición, na que predomina o color azul, que é esta fotografía de Aino Canisto. Aino Canisto é unha fotógrafa finesa que fai autorretratos. Feito aquí, ademais desta, temos outra tamén exposta dela. Non lle interesa tanto mostrarnos a súa faciana, sino o que lle interesa é mostrar un estado de ánimo, canalizar unha emoción a través desa obra. Vemos como utiliza moi poucos elementos, utiliza un pouco de atrezo, aí vemos esas cadeiras, eses pupitres, pero esas cores tamén, eses pequenos elementos son como canalizadores emocionais, nos fan un pouco sentir o que está sentindo a protagonista, a propia artista, aí seguramente o sentimento de soidade, de nostalgia, de melancolía, tamén incrementado por esa cor azul, que é unha cor fría ao mesmo tempo, e tamén é a cor ao mesmo tempo da lealdade. Entón, ela traballa un pouco o autorretrato a través desa idea, con esas imaxes aparentemente simples, pero a idea do autorretrato non é algo novo, se levouse utilizando na historia da arte dende hai máis de 500 anos. Un dos primeiros autorretratos, ou polo menos na historia da arte occidental, é este que estades vendo aquí, de Durero, un autorretrato do século XV, que vedes aí, é como un selfie da época, vemos a Durero con moita dignidade, casi parece arrogante, porque ele intentaba demostrar con ese autorretrato que fai cando tiña 26 anos, de que os artistas, os pintores, deben ser máis recoñecidos do que eran nese momento, porque se encadraban como calquer outro artesán, como os zapateiros ou como os ferreiros. Entón, el reivindica un pouco esa figura do artista e por eso se presenta así, con esa dignidade, con esas roupas elegantes, incluso hai ribetes de ouro, hai un pouco esa intención nese retrato. O que si non é unha
unha imaxe idealizada, porque incluso vemos as engurras, vemos tamén todo o detalle do seu cabelo, e estamos a ver un deses primeiros autorretratos na historia da arte que hoxe derivaron nos famosos selfies. Outros artistas que van a utilizar o autorretrato pois son, vamos a fixar agora, xa nun artista contemporánea, Cindy Sherman. Cindy Sherman utiliza o seu corpo como canal, como vehículo para criticar un pouco, de alguma maneira, o sexismo de Hollywood. Entonces vaise poñer no papel de moitas mulleres, eses clichés nos que se encaixou a muller ao longo da historia, sobre todo en Hollywood, e o seu corpo vai servir un pouco para canalizar esa idea, para esa idea de denuncia, como se fai agora no movimento Me Too, e de feito ese autorretrato de Cindy Sherman nos remita a unha obra que xa vimos, que seguro que podedes asociar con ela, esa reproducción de Andy Warhol, aí estades vendo, de Marilyn, pois sabemos aí, é como unha revisión. Isto é algo moi característico na arte posmoderna, que é coller elementos, coller obras do pasado, traelas ao presente, darlle unha volta, utilizar outros filtros para mostrar esas obras modificadas, cambiadas e dándolle unha visión diferente. Iso é algo que fai Cindy Sherman dun xeito excepcional. Bueno, vemos aí que o fondo dese autorretrato de Cindy Sherman é verde, e así que nos imos con esa cor verde, que é a quinta esencia da natureza. Cor verde é máis que unha cor, é casi un xeito de vida. Remítenos a ecoloxía, o medio ambiente. As ONGs ecoloxistas teñen o logotipo de cor verde, tan pronto vemos o verde, nos leva un pouco a esa idea, aínda que tamén se identifica cos ciúmes, con ese sentimento non tan positivo. Tamén o veleno, por exemplo, se identifica co verde, a bilis é verde, entón a veces tamén ten que ver con esas paixóns un pouco máis desagradables. Entonces, ten tamén varios significados, e tamén é unha cor moi empregada sobre todo nas paisaxes, e a cor máis característica de Irlanda, e tamén se asocia con Galicia, a Galicia verde ou a España, ou formamos parte dentro desa España verde. Vou destacar unha obra das que temos aquí na exposición desta cor, que é unha obra de Diego Santomé. A obra chamase Derecho a la pereza, vedes aí que son as luces de neón, e reza esa frase, Derecho a la pereza. Este é un título dun ensaio de Paul Lafargue, un escritor do século XIX, que era xenro de Karl Marx. Entonces fai esta obra, que é un alegato marxista, a defensa dos traballadores do século XIX. Entonces Diego Santomé colle esa frase e coloca en luces de neón no museo. Entonces, ao final, unha estética moi setenteira, como eses anuncios de perruquerías, de lugares de ocio, de lugares normalmente asociados coa diversión. Para o artista a diversión é esa, a pereza. Reivindica o dereito á pereza, eu tamén reivindico o dereito á pereza desde aquí. A verdade é que é unha obra que bebe un pouco do minimalismo, desas esculturas que facía Dan Flavin xa nos anos 60, que vai ser un dos primeiros en utilizar esa materia prima para conformar a súa obra, esas luces de neón. Aí vemos esa composición, esa trama reticular iluminada con diferentes cores. Esta obra minimalista, o propio Dan Flavin decía, ou animaba a xente a que non buscase ningún significado oculto nesa obra. É o que vedes, non é nada máis, non hai nada máis, simplemente é esa trama, esa disposición de cores e de formas dentro do museo. Sí que é verdade que a Dan Flavin lle interesaba moito a reacción que tiñan os visitantes cando entraban nesa sala e vían a súa obra, como reaccionan, como unha especie de metamorfose de Franz Kafka, se transformaban en insectos e iban directamente á súa obra, atraídos por esa luz. Eso sí lle interesaba, pero é verdade que no minimalismo non temos que buscar un significado máis alá, utilizando eses materiales pobres, eses materiales ao uso que podemos mercar nunha ferretería. El nos compoñía estas obras que ocupaban as salas do museo. E o tratamento da luz vai ser algo
moi recurrente na historia da arte, como se intentaba representar a luz noutras épocas, na época do barroco, por exemplo. Bueno, pois imos ver algún cadro no que os artistas barrocos eran verdadeiros maestros no tratamento da luz. A través do claroscuro van conseguir ese efecto, ese contraste, como esa luz natural entrando na escena, como maestros como Caravaggio, ou como Rubens tamén, que utiliza esa luz cenital que entra na escea, que atravesa de xeito diagonal e ilumina eses cabalos que vemos aí con esa expresión maravillosa. Pois ese era o tratamento da luz durante o barroco, luz natural, pero non só, tamén a veces se presentaba a luz artificial a través de artistas, por exemplo, como Horvold, que o estades vendo aí, vemos a luz dunha candea que está iluminando esa parte central do cadro dun xeito tamén maxistral. Entón, bueno, vemos como vai evolucionando ao longo da historia, pero o tratamento da luz pois é algo xa ben antigo, e que moitos artistas empezan a facer aí xa moito tempo. E con esa cor verde ímonos xa ao gris, que é unha cor máis aburrida, ten connotacións máis relacionadas con eso, co aburrimento ou incluso a falta de sentimentos. Cando está un día así nublado, decimos é un día gris, a materia gris, bueno, ten así unha connotación un tanto pexorativa. Os animais máis grandes do planeta son de cor gris. E logo hai un derivado do gris que ten un significado diferente, que sería o prateado, o gris prateado, que ten asociase máis coa tecnoloxía, co avance, co progreso. Aí a connotación sería un pouco diferente, pero, bueno, sempre vai estar nun segundo lugar, así como o dourado ocupa o primeiro lugar do podio, pois o prateado sempre nunca vai chegar a ese estatus. E aquí na exposición temos unha obra de gris prateado, desa cor, que é unha obra de Roman Signer, un artista suízo. Aí estades vendo, é como unha casa, unha representación dunha casa, con esas paredes plateadas, e isto tamén segue a estética relacional. A obra interactúa, os visitantes interactúan coa obra, hai un pulsador na parte de atrás, un pulsador vermello, e cando pulsas ese elemento, o tellado da casa érguese, o estades vendo aí, como se fose unha explosión, casi como un xogo, e este artista traballa moito con esa idea. De feito, aí o plateado ten moito a ver con eso, con esa idea de tecnoloxía, do que podemos facer, deses avances, dese progreso. Traballa moito con esa idea de explosión, traballa moito con dinamita, investiga a causa-efecto, que produce a miña acción e é unha explosión que logo para e a obra se queda aí en stand-by. Entón é casi como un xogo, casi como podemos decir algo lúdico. Algo lúdico tamén era o que pretendía Duchamp cando presenta esta obra no ano 1917 a unha exposición que iba a ter lugar aí en Nova York, que iba a ser a exposición de artistas independentes. El formaba parte dese grupo de artistas, el estaba no xurado que iba a recibir todas as obras que se supoñía que iban a expoñer nese ano 1917, entón fai como unha especie de broma, tamén de desafío a eses outros compañeiros, presenta este urinario, que é un urinario dado a volta, co seu pseudónimo, Mut, e titula Fonte. Entonces, bueno, ele estaba aí no xurado e ve un pouco que pasa con isto. Claro, a maioría dos participantes, o sea, dese xurado non aceptaba esta obra, pensaba que era unha broma de mal gusto, como podemos aceptar un urinario para expoñelo nesa exposición de artistas novos. Entón, aí, un pouco se crea ese debate. Finalmente, esta obra non vai formar parte desa exposición, pero se vai convertir, vai triunfar, se vai convertir nunha das obras máis importantes da historia da arte, unha obra tamén conceptual, porque aquí o que estaba facendo Duchamp era cuestionar o tema do que é arte e non o é. Estaba abrindo novas vías. A partir de aí se abre ese debate do que se pode convertir en arte ou que non, e estaba creando un novo tipo de obra que é o ready-made, o que xa está feito. El non fai ese urinario, pero detrás desa idea colle urinario, dalle a volta, poñe outro nome e está creando esa obra de arte. Entonces, un coleccionista que estaba aí nese momento vai sacar unha foto ao urinario e finalmente o urinario se vai convertir
nunha das obras máis importantes, que vai sentar un antes e un despois dentro dese dadaísmo o que participaba Duchamp. Así que, bueno, esta obra que queda para a posteridade vai nos achegando xa ao final da visita. Imos ir agora coa cor negra. A cor negra marca un pouco o final deste percorrido. A cor negra identifícase coa morte, co final, entra en contraposición coa cor branca. A cor branca, pois falamos que simbolizaba ese nacemento, esa pureza. Pois a cor negra casi sempre ten esa connotación máis negativa. A cor negra foi moi utilizada tamén durante o romanticismo, esa estética da ruína, esa estética que está presente en novelas como Drácula ou Frankenstein. Os artistas, os escritores, Lord Byron vestían de negro. Era un pouco tamén esa exaltación das paixóns, das paixóns a veces máis turbias ou máis escuras. Tamén vai ser unha das primeiras cores que se utilizan na historia da arte, tamén na arte rupestre. Utilizaban carbóns vexetais para pintar desta cor. E tamén no Antigo Exipto utilizaban a cor negra e tiña unha connotación positiva, porque era a cor de Anubis, que era o deus que adoptaba a forma de chacal e que era o encargado de pasar as almas deste mundo a outra vida, a vida despois da morte. Entón tiña unha connotación certamente positiva. Bueno, aí estamos vendo diferentes obras de cor negra e aquí no museo temos unha das obras que máis chama a atención, se cadra, que é unha obra de David Thingyi, un artista peruano, que non é máis que, estades vendo aí, un calamar xigante, un calamar en riba da súa tinta. A tinta funciona un pouco como peana, casi como marco, é algo formal. E o que lle interesa a este artista non é tanto recrear ese calamar, tal e como é ese hiperrealismo, que sí que o vemos, está feito de cerámica, non vemos todos eses detalles, pero o que lle interesa é captar ese momento no que eses calamares aparecen varados na area, son expulsados polo mar como unha creva, e aparecen aí, se nos presenta, se nos revelan eses corpos inertes, eses cadáveres, que realmente cando conseguimos velos, porque é moi difícil ver estes calamares gigantes vivos, entón casi os científicos os investigan unha vez que aparecen aí varados na area, nas costas, e entón interesalle captar ese momento. É bastante impactante velo aí nas salas do museo, ver esa especie de cadáver de calamar, como estades vendo aí. E, bueno, isto do hiperrealismo tamén impactou bastante aos madrileños que estaban aí no ano 2017 polo río Manzanares e de repente se atoparon unha réplica dunha balea xigante. Esa aí estades vendo, esa escultura hiperrealista que parece de verdade. Pois atoparon isto aí no río Manzanares e, era unha acción de Captain Boomer, un grupo de artistas e ecoloxistas, o que querían era facer reflexionar a xente sobre a contaminación dos océanos. Entón, contrataron un grupo de actores e actrices que facían de científicos, que estaban aí como intentando salvar a esa balea, e, foi, como digo, bastante impactante. E isto conéctanos co título da exposición. Aí veamos esa balea do río Manzanares de Captain Boomer, e o título da exposición que vos falei ao principio é Os brancos segredos do seu ventre. Que ten que ver isto coa balea? Pois isto é un pasaxe de Moby Dick, da obra de Herman Melville. Entón a comisaria elixe ese nome porque Peter Eisenman, cando diseña a Cidade da Cultura, inspírase en Moby Dick. No seu proxecto fala de que os edificios son como baleas varadas, como corpos inertes desas baleas, e no interior, os edificios, non sei se estivestes aquí na Cidade da Cultura, pero no interior os teitos brancos e as paredes brancas fan unha especie de tramas que parecen as costelas dunha balea. Entón, entrar aquí é como entrar dentro da panza ou dentro do ventre desa balea, dentro do ventre de Moby Dick, e dentro facer ese percorrido cromático. A verdade é que é unha experiencia moi sensorial. Comenzamos co branco, rematamos co branco, ese percorrido cromático, ese percorrido circular. E, pois iso é o que Bea Espejo elixeu como título da exposición. Aquí rematamos este percorrido pola historia da arte, casi nos fomos a diferentes momentos, vimos un montón de obras. Non sei se queredes preguntar ou comentar algo a través do chat.
Convídovos a ver a exposición, que está aquí ata o 5 de setembro. E nada, facemos visitas guiadas tamén ás 5 da tarde, todos os días, para mostrar un pouco esas obras. Tamén temos catálogo, non só coas obras da exposición, sino moitas outras obras da Fundación RAC, que están á venta aquí, así que nada, pois aí quedades convidados e se queredes preguntar ou comentar algo non dubidedes en facelo. Creo que non temos ningunha pregunta. Bueno, pois xa nos despedimos aquí, moitísimas grazas por estar aí ao outro lado e ata a próxima.